A irrupción da toxina e a mala evolución da pandemia non facían presaxar unha campaña moi boa en Noia, sen embargo non se cumpriron os malos augurios e finalmente a confraría pechou o exercicio cunha facturación de 17,3 millóns de euros. Berberecho, sobre todo, foi un boom, non? Porque tuvemos sobre 1.600.000 kilos, de ameixa xapónica 300 e pico mil kilos, e de fina tamén este ano foi un bo ano de fina, que tuvemos sobre 130.000 kilos, e, bueno, a vos houve menos, sobre 60.000 kilos, e, bueno, os precios a regular tirando a vos, e, bueno, saliu a campaña a terceira ou a cuarta mellor da historia da cofradía. Nestes bons resultados influiu tamén a decisión de prolongar a campaña ata a Semana Santa, posto que o aumento da demanda para estas datas incrementou notablemente o prezo do marisco. Mas acertamos tamén estas últimas semanas de prolongar a campaña por tantos contratempos hasta Semana Santa, hasta o 13 de abril, porque valeu moi ben toda esa semana, e agora toca un pouquiño descansar os bancos marisqueiros para que desoben e coidalos como todos os anos. En setembro se iniciou outra vez a seguinte campaña. Agora, pechadas xa as autorizacións, a confraría iniciará os traballos de retirada de depredadores, limpeza e sementeira, coa vista posta xa na vindeira campaña que se presenta moi optimista, dada a abundancia de cría tanto da ameixa como de berberecho. Xa están os operarios atando as nasas e non sei se o xoves ou o luns empezan a tirar dous operarios sobre 500 ou 600 nasas e collos depredadores para que non coman o berberecho, porque, a ver, o máis importante é que temos a playa chea de cría, tanto de berberecho como da ameixa, unha cría xa bastante grande, e, bueno, se non ven moitas riadas, que penso que non, aunque veñen algunhas, ainda está a presa do Tambre vacía, pois, se non veñen riadas, vamos falar dunha campaña próxima, optimista, se van ben os precios.